Que tal, saudos? 59 alcaldes da provincia de Pontevedra trasladan a presidenta da Deputación as súas demandas nunha xuntanza conxunta. Vemos os detalles dese encontro de contado. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. A presidenta da Deputación de Pontevedra mantivo esta mañá unha reunión cos alcaldes e alcaldesas dos concellos da provincia, un primeiro encontro tras a toma de posesión de Carmela Silva, que serviu para presentar as liñas de actuación que marcarán este mandato. A transición ecolóxica, a senda urbana, a senda digital e unha maior equidade nos concellos da provincia de Pontevedra. Esas son as 4 liñas que marcarán o novo mandato da Deputación. Esta é a folla de ruta que esta mañá presentou Carmela Silva aos alcaldes e alcaldesas dos 59 concellos de menos de 50.000 habitantes da provincia. Unha primeira reunión que serviu para explicar máis polo miúdo estes 4 eixes, entre os que se encontra o Plan Concellos. A Administración provincial quere que nos vindeiros 4 anos haxa maior equidade e máis dereitos. A partir de 2021 vamos a exigir que os proxectos que se presenten sexan proxectos maduros para que se podan licitar inmediatamente e, polo tanto, que no ano natural se poidan construir todas as obras e non como acontece neste momento, que hai moitas obras que tardan máis de 2 anos en desenvolverse. Polo tanto, eso significa que os recursos que a Deputación ten a servicio dos concellos pois están en tesorería. Eso non pode ser. A presidenta da Deputación explicou todos os novos proxectos que se desenvolverán nas áreas de igualdade, de deportes e de turismo. Tamén no eido das infraestructuras. Na área de infraestructuras vai haber 2 grandes modelos, un centrado nas infraestructuras provinciais e outra de desenvolvemento de proxectos sostibles nos viarios municipais que nos permitan a recuperación do espacio público, seguridade viaria, unha mobilidade do século XXI, accesibilidade, por lo tanto, ese gran modelo que queremos de provincia donde os coches non teñan o protagonismo, senón que o teñan os peóns. Carmela Silva quere que a provincia de Pontevedra sexa un referente en canto a transición ecolóxica. Por iso crearase unha estrategia de traballo en base ás directrices da ONU e as conclusións que se acorden no Cumio Mundial de 2019. A presidenta saiu moi satisfeita desta reunión cos alcaldes e alcaldesas e asegurou que este é o primeiro paso para que os concellos sigan medrando conxuntamente. Foi unha reunión moi satisfactoria, eu estou encantada, a maioría dos alcaldes de todos os grupos políticos amosaron e agradeceron os proxectos que estamos desenvolvendo na provincia de Pontevedra e eu quero devolverlles a eles o agradecemento porque sexamos capaces de traballar xuntos todavía máis nestes 4 anos que veñen de mandato. Sen embargo, esta satisfacción non se viu reflectida en todos os alcaldes. Jorge Cubela e Telmo Martín non dubidaron en mostrar as súas diferenzas nalgúns asuntos. O alcalde de Cerredo Cotobade reclamou un incremento do Plan Concellos, algo que non agradou á presidenta e ao vicepresidente da Deputación, que responderon a esta petición facendo un chamamento á Xunta de Galicia, un feito que foi criticado polo alcalde de Sanxenxo. A presidenta da Deputación de Pontevedra mantivo esta mañá unha reunión cos alcaldes e alcaldesas dos concellos da provincia, un primeiro encontro tras a toma de posesión de Carmela Silva que serviu para presentar as liñas de actuación que marcarán este mandato. O mellor gaiteiro de Galicia, nomeado así en 1924 en Santiago de Compostela, que levou o noso, o que somos nós, todas e todos nós, ata Barcelona, Buenos Aires, onde tocaron no Teatro Avenida con decorados realizados por Castelao, nin máis nin menos que por Castelao, tamén a Montevideo, a Brasil, e ata reclamados para a apertura das Olimpiadas de Berlín. Gracias, porque con poucos recursos, con moito esforzo, con moito compromiso, con moito cariño, con moita música, sodes realmente a alma do noso pobo e vos estamos inmensamente agradecidos. A presidenta da Deputación quixo ensalzar o papel da cultura como un eixo fundamental de desenvolvemento e lembrou que esta área será unha das principais deste novo mandato. Silva fixo fincapé tamén na importancia de realizar actos como este no que se pon en valor a música para celebrar o Día de todos os galegos e galegas. A banda de gaitas de Forcaría, de música de Silleda, interpretaron varias pezas musicais, entre elas, como non, o himno de Galicia. Ademais, estes dous colectivos serán embaixadores de Pontevedra no Festival Internacional
Intercéltico de Lorient, un evento que se vai desenvolver entre o 2 e 11 de agosto en Francia, en o que máis de 750.000 persoas desfrutarán da música de orixe e tradición celta. Exposicións, concertos e gastronomía. Todo isto estará presente na 24ª edición do Festixeve. O evento xa comezou hoxe cun rastrexo no que participaron máis de 500 persoas, pero Santo André de Xeve continuará de festa ata o domingo, cando terá lugar a tradicional comida na Carballeira. O máis bonito do domingo é que ali a xente suele levar cada unha a súa comida para a Carballeira, é como ali, leva a comida da casa, xuntase coa familia e van todos a comer ali. A parte disso hai polveiro igual, para coller, para que o máis que se leva mellor é leva a comida cada un a súa e come ali. Pola tarde, outra cousa que chama moito a atención é a empanada. A empanada máis a rosca, montamos, os que foron xa saben como é, unhas mesas moi largas de empanada e rosca, a xente degusta gratuitamente, e temos para animar a tarde pois a batucada e para finalizar a festa a charanga. Aínda que o día grande será o domingo, o campo de Vilar de Fragoso xa acolle dende hoxe xogos e actividades. Mañá será a inauguración da exposición etnográfica de Xeve e o venres os cantos de taberna a cargo do grupo Maravallada. O sábado o Festixeve continuará a partir das 9:30 da noite con varios concertos. O primeiro será o do acordeonista Los Tregos da Estrada. A continuación subirase ao escenario o grupo Nao. Ademais, cabe salientar que esta pode ser unha das últimas oportunidades para ver en concerto a esta banda, xa que está realizando a súa xira de despedida. Por último, para poñer o broche de ouro, as actuacións de Fillos do Estramonio e dun DJ. Así que esta fin de semana a festa e a diversión, xa saben, están garantidas en Xeve. Pois nada, non perdan esas festas de Xeve. O Pazo da Cultura inaugurou hoxe dúas exposicións do Consello da Cultura Galega, dúas mostras, a de Alba de Gloria e a de A Intimidade da Imaxe, que repasan o último discurso de Castelao e a memoria da transición. As dúas poderánse visitar ata o 25 de agosto. Alba de Gloria e A Intimidade da Imaxe, dúas exposicións que revisan a historia recente de Galicia dende diferentes puntos de vista e dúas mostras que gardan conexión con Pontevedra. Por iso, a parada destas dúas propostas na cidade de Lérez era obrigatoria. Queremos dar unha festa que pegue nese nome de Alba de Gloria e tiña que vir naturalmente a Pontevedra un lugar inicial de outras posibles itinerancias que esta exposición poida ter en Galicia, na Galicia de aquí ou na Galicia que está espallada por o mundo. A Intimidade da Imaxe é unha exposición da fotógrafa catalá Ana Turbao que mostra todos os conflictos sociais, políticos e humanos que a autora se atopou en Galicia a finais dos anos 70. Ela chega a Galicia, ve precisamente ao poboado para o proxecto que fai Pascual e César para aquel poboamento, instálase na caseta de obra e con Llorens fai un documentario excepcional que está tamén no Reina Sofía, Gitanos sin romancero, estáse seguindo baixo do Bilbao, e a partir de aí comeza esa relación con un mundo que se chama Galicia que xa nunca a vai a abandonar. Alba de Gloria é unha proposta que recrea o derradeiro gran discurso que pronunciou Castelao en vida. Data do 25 de xullo de 1948. En ele enumera as grandes figuras da cultura galega, dende Emilia Pardo Bazán e Concepción Arenal ata Diego Selmírez ou San Dámaso. Unha mostra que, sobre todo, transmite emoción. É unha obra inmaterial. É dicir, aí se pode ver unha primeira edición, pero en realidad é unha obra inmaterial. É facer unha exposición sobre algo que está no imaginario, que é un imaginario. Entón, unha exposición no que os obxetos, as pezas, son menos relevantes que todo aquilo que son capaces de despertar. Dúas exposicións diferentes, pero unidas pola historia galega. A mostra estará dispoñible no Pazo da Cultura ata o 25 de agosto. Conbarro acollerá este sábado a quinta edición do torneo Armadiña de fútbol 3x3, un evento no que participarán máis de 200 persoas e no que deporte mostrará a súa cara máis solidaria. A inscripción, como o ano pasado, para os que son socios da Armadiña é €1 máis 1 kilo de comida, e para os que non son socios da Armadiña son €3 máis 1 kilo máis o kilo de comida. O kilo de comida é para todos, despois varía entre 1 ou 3. Aproveitamos tamén para decir que moita xente trae 1 kilo, pero moita outra trae 10,
a maiores. Sempre canto máis mellor, dado que son para os servicios sociais do Concello de Poio. O torneo Armadiña comezará desde a mañá na Praza da Chousa de Combarro, espazo que se dividirá en 4 campos. Como sempre, os torneos serán mixtos e organizaránse por grupos de idades. En total serán 5 as categorías, entre 6 e 9 anos, entre 10 e 12, entre 13 e 15, entre 16 e 18 e o senior. Dos 60 equipos que poden participar nesta competición, soamente quedan libres 3 postos na categoría inferior, algo que demostra que este evento xa está máis que consolidado no Concello de Poio. As finais disputaránse sobre as 8 do serán e a entrega de premios terá lugar contra as 9:30 da noite. Durante toda a xornada, a Asociación Armadiña estará repartindo rifas para a participación nun sorteo no que se poderá conseguir dende unha camisola do Poio Pescamar ata unha cea para 2 persoas. En definitiva, unha xornada na que, ademais de desfrutar do fútbol, poderase colaborar cos servizos sociais do Concello. Chegamos así ao remate deste tempo de noticias aquí en Canal Rías Baixas. Segue a información en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Pasen un feliz 25 de xullo. Adeus.